Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los diputados y diputadas que me acompañan esta noche en este debate. En primer lugar, en representación del Partido Socialista de Galicia, está con nosotros la diputada Carmen Gallego. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. En representación del Partido Popular de Galicia, con nosotros el diputado Román Rodríguez. ¿Qué tal? Buenas noches. Hola, buenas noches. Y finalmente, en representación del Bloque Nacionalista Galego, el diputado Carlos Aymerich. Buenas noches. Hola, muy buenas noches. Como siempre está también con nosotros nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando los comentarios y sugerencias de nuestros telespectadores. ¿Qué tal, Marcos? Buenas noches. Hola, ¿qué tal? Buenas noches a todos. Una semana más nuestros espectadores nos han enviado sus correos, en esta ocasión preguntándonos por los nuevos recortes del Gobierno y por la reaparición del Códice Calistino. Lo iremos viendo. Estaremos contigo en unos minutos, Marcos. Pues Nova Galicia Banco ha dado un paso más para esclarecer su futuro. El Banco de España ha aceptado finalmente el plan de recapitalización presentado por la entidad, lo ha confirmado el propio presidente José María Castellanos, aunque no ha aclarado el contenido de los planes remitidos. El siguiente paso es conocer el resultado de las auditorías individuales encargadas por el ministro de Guindos. Este informe de los expertos independientes dará a conocer el importe real de la capitalización, que en cualquier caso superará con creces los 4.500 millones que se estimaron inicialmente. Ahora los propios directivos de Nova Galicia Banco reconocen que la cifra podría alcanzar los 7.000 millones de euros. Mientras tanto, el gobierno alemán ha vuelto a echar un jarro de agua fría al informar que es probable que el rescate a la banca española se retrase. Estaba previsto que el memorando pudiese quedar firmado por el Eurogrupo en su reunión del próximo lunes, pero Alemania quiere primero conocer el detalle del informe de los funcionarios de la Troika que recientemente han estado en España. Y mientras se recorre el sinuoso camino para definir el futuro de la entidad gallega, también se avanza en el otro flanco abierto, el de las preferentes. La Fiscalía presentó la denuncia colectiva contra Nova Galicia Banco. El extenso documento presentado por el fiscal superior de Galicia, Carlos Varela, está basado en 1.700 casos. Los afectados por las preferentes de Nova Galicia rondan los 43.000 clientes y la cuantía supera los 960 millones de euros. Pues con la aprobación por parte del Banco de España del plan de recapitalización de Nova Galicia Banco se evitaría en principio la subasta pública, además de permitir la entrada de capital privado. Nos amplía toda esta información nuestro compañero Marcos González. Finalmente, pese a todas las dudas, Nova Galicia Banco está cada vez más cerca de asegurar su futuro en solitario. Y es que el Banco de España acaba de darle su visto bueno a todas las opciones que contemplaba el plan de recapitalización de la entidad, sin forzarles a elegir ninguna en concreto. De esta forma, Nova Galicia Banco puede optar por la subasta, una opción que siempre han querido evitar, o también pueden elegir un esquema de protección de activos con vistas a la entrada de inversores privados. Pero a estas opciones que estaban casi aseguradas se unen otras dos, más favorables para los planes originales de la entidad, una inyección pura de capital público y una combinación de fondos públicos con inversores privados. En el Banco Gallego aún no han querido confirmar oficialmente cuál será la opción elegida, pero los planes iniciales de José María Castellano nos llevan a pensar que intentará combinar la inyección de fondos públicos europeos con la entrada de inversores privados, una opción complicada pero que asegura el futuro de la entidad. En todo caso, elija lo que elija, la recapitalización puede estar llegando a un momento decisivo. El Eurogrupo del próximo lunes pretende fijar la hoja de ruta del rescate de la banca española para que las entidades nacionalizadas puedan recibir cuanto antes los fondos europeos. El próximo día 9 en el Eurogrupo haremos una primera lectura y es posible que se apruebe el memorándum, donde se recogerá también dicha posibilidad y todo lo que es la hoja de ruta de la inyección de capital en las instituciones financieras españolas, y esperemos que a lo largo de este mes de julio esté definitivamente cerrado. En todo caso, es probable que tengamos que esperar al resultado de las auditorías individuales de la banca para saber cuánto dinero recibirá finalmente Nova Galicia Banco. Bien, el Banco de España finalmente entonces ha aceptado ese plan, que la verdad que comporta por lo menos 4 posibilidades, ¿no? Una de ellas es la que al parecer sería la más interesante para los directivos de Nova Galicia, que es una combinación de público y privado. Entiendo que habría sobre unos 6.000 millones públicos del rescate, del futuro rescate a la banca española, y 1.000 millones de inversión privada. Señor Rodríguez, ¿usted cree que este es un paso importante, el reconocimiento, la aprobación del Banco de España, o realmente todo se juega en Bruselas? Bueno, aquí este é un xogo que levamos xa moito tempo con el aberto, no cual participan moi diferentes axentes e actores, non?
é certamente complexo. Eu creo que a cidadanía está un pouco sorprendida, non? De que hai constantemente pasos e contrapasos nesta cuestión. E certamente o paso que se dou hoxe, que se dou estes días, é un paso importante, que en certa medida abre varios escenarios posibles para a Nova Galicia Banco, de tal xeito que se opte por uns ou por outros se poida manter en Galicia unha entidade financeira propia. Iso quizás sexa o máis importante e que o Banco de España teña aceptado os diferentes escenarios, as diferentes follas ou camiños que nos presenta os actuales gestores. Pero que capacidade de maniobra tiene realmente hoy por hoy o Banco de España? O Banco de España, evidentemente, se houbera vetado estes planes, xa non estaríamos falando de solucións posibles para esta entidade financeira, estaríamos falando ou de troceada, ou de subastada, ou da súa desaparición. Creo que o que é realmente importante é que se abren uns camiños, que van ser difíciles, obviamente, na situación na que estamos, tanto do punto de vista público como do punto de vista privado, de buscar capitales que poidan confiar nesta entidade, pero o que sí é certo é que se o Banco de España houvese negado o plan de recapitalización que se presentou por os actuales xestores, estaremos falando de algo moi diferente. É certo que non se abre un camiño de rosas, pero se non se houbera aprobado isto no Banco de España, estaremos falando xa da defunción desa entidade financeira, algo que creo que a grande parte dos galegos non desexamos, que se manteña esta entidade financeira e que se poida, dentro das dificultades que nos vamos a topar, que se poida manter, sobre todo cunha visión de futuro, creo que é unha noticia, en principio, positiva, que habrá que ver posteriormente como se van desenvolvendo os acontecementos, tanto no ámbito puramente europeo, coa xestión dos fondos que van a vir vía rescate, como a xestión da captación de recursos externos de Castellanos e do seu equipo, que evidentemente tampouco estamos no mellor contexto posible para captar recursos económicos por unha entidade financeira como é a nosa. Pero en todo caso, ao final, o que é importante é que estamos dando un paso máis hacia unha solución que todos desexamos, e de non ser así estaríamos xa falando de como vamos ao entierro, non? E creo que é moito máis positivo ver como podemos ir hacia adiante, aínda que sea difícil, que ver outro camiño. Señora Gallego, ¿usted piensa que los acontecimientos de ayer, sobre todo la imputación de prácticamente todos los consejeros de Bankia, puede causar más incertidumbre a la recapitalización en general de la banca y comprendida, evidentemente, Nova Galicia Banco? Bueno, eu creo que a cidadanía está esperando que a xusticia actúe naqueles casos nos que parece máis que evidente que hubo algo máis que unha mala xestión, non? E a mí pareceme que a xusticia debe de actuar e eu vou a ser respetuosa con ese procedimento, pero no que ten que ver con o que dice o Banco de España, a mí pareceme que o Banco de España o que di, sinxelamente, que todas as opcións están aí, pero tampouco opta por ninguna, co cal a incógnita que podemos ter dende Galicia sobre que vai pasar con Nova Galicia Banco sigue aberta, non? A min me preocupa que Nova Galicia Banco siga sendo unha entidade galega, poida ser unha entidade solvente, poida ser unha entidade que lle ofreza crédito ás pequenas e medianas empresas do noso país, que é o que nos fai falta, non? Pero claro, hai moita incertidume. Si finalmente a opción escollida é ir a unha especie de FROP 3 acordado coa Unión Europea, pois a min me xurden algunhas dúbidas sobre que vai pasar, por exemplo, con os empregados e empregadas desta entidade financeira e cos servicios que dá esta entidade financeira no noso rural. Non hai que esquecer que Nova Galicia Banco ten unha parte importante da cuota de mercado do sistema financiero galego, máis do 40%. Iso quere decir que, ademais, hai unha forte implantación no medio rural de unha ou a outra das dúas entidades fusionadas, tanto de Caixa Galicia como de Caixa Nova, e a mí me preocupa tamén como cidadana e como política que a implantación destas entidades no mundo galego, no medio rural galego, pois permaneza, non? Para darlle un servicio... Los directivos decían que no iba a tener que hacerse nuevos ajustes, ¿no? Que la plantilla ya estaba suficientemente ajustada. Eu creo que con a inyección de fondos públicos vai haber novos axustes. A min pareceme que onte o propio Castellanos o recoñecía, non? Na súa xuntanza cos representantes dos traballadores, por tanto, a min me preocupa iso. Me preocupa tamén que condicións nos van a poñer se opta por esa recapitalización con eses 7.000 millóns de euros ou que digan as cifras finales
das auditorías, me preocupa que condicións nos van a poñer para os afectados polas preferentes, porque é evidente que neste momento no que se está negociando en Bruselas deberá de ser unha boa oportunidade para que hablamos de preferentes luego, si le parece. Para que o goberno establecera unhas condicións polas cales salvar pois o que pasou con estos aforradores estafados, non? E, bueno, eu creo que en canto ás investigacións, como decía ao principio da Xusticia, me parece que é bo que se investigue. Lamentablemente no Parlamento de Galicia aínda non fomos capaces de conseguir que o Partido Popular acepte que tamén se abra unha comisión de investigación para saber o que pasou en Nova Galicia Banco. Neste mesmo mes, o señor Feijóo negouse ata 3 veces para abrir esa comisión de investigación e nos parece que é algo que lle debemos ao conxunto da ciudadanía e no que deberamos de estar todos de acordo. Señora Emerich. Eu creo que estamos igual que en marzo. No mes de marzo tamén Nova Galicia Banco presentou ao Banco de España todas as posibilidades. O Banco de España díxolle que moi ben. Hai se cadra unha diferenza, non? Que agora parece que o Banco de España veta, polo que di hoxe algún medio, porque os termos exactos da autorización non nos coñecemos. Isto tamén é a transparencia nunca que se actúa neste país. Parece que lle di, bueno, pois entra capital privado moi ben, pero de esquema de protección de activos nada. Iso non está previsto. Co cal, bueno, o señor Castellanos tamén dixo, Feijóo asegurar hai un ano, precisamente cando se presentou, non, a Operación Castellanos, que ia ter un efecto arrastre, que antes de final de ano, falou de 2011, ian entrar no capital do banco 700 millóns, ainda non entrou un peso. Ainda non, bueno, sí, 70 millóns de euros, de investidores galegos que tiveron casi que ir forzados, non? Pero do resto absolutamente nada, por tanto, estamos igual que estábamos ou pior. E digo pior por varias razóns. A partir de setembro, e isto tamén o recoñece o propio Castellanos, xa non vai ser o Banco de España. A partir do mes de setembro vai ser a Troika ou a Unión Europea quen decida. E claro, o que imos sabendo por boca do señor Almunia, comisario europeo, é que a idea da Unión Europea, e veremos as condicións que aparecen no memorándum, é que aquelas entidades que non se sean viables e non teñan carácter sistémico, hai que liquidalas. Entón, Bankia salvarana, por qué? Porque a nivel estatal ten carácter sistémico. Nova Galicia Banco non. Por iso, nos o que decimos é unha cousa ben clara. A única garantía de que Nova Galicia Banco perviva non é que manteña formalmente o seu domicilio social en Galiza, pero o capital, o 100%, este en mans ou do FROB, 1, 2, 3, ou como se chame, ou dun fondo de investimento norteamericano ou de onde seña. A única garantía é que como contrapartida a esa inxente cantidad de fondos públicos que se van a inxectar, se convirta nun banco público galego. Esa é a única garantía de que perviva e de que perviva ademais, que é o que nos interesa, non? Vinculada con este país. E logo, algunha cousa máis. Eu creo que é unha boa noticia a formulación desta demanda colectiva da Fiscalía en vía civil. Parece que vai haber querelas tamén en vía, se van a exercer tamén accións en vía penal para aqueles casos máis sangrantes, verdade, de suscripción por parte de menores, persoas analfabetas, etc. Creo que isto é unha boa noticia para os afectados, seguramente unha mala noticia para algúns abogados que intentaban facerse de ouro aproveitándose dos afectados, pero efectivamente isto vai ser ou pode ser un calvario judicial. Eu creo que se a entidade, a Xunta, que dixo que ten esa vontade, queren solucionar o problema, non hai por que deixar que esta demanda esgote, digamos, todos os seus trámites. Non hai que esperar a sentencia, que pode esperar anos, verdade? Pode haber, unha vez xa formulada a demanda, un acordo entre as partes que permita chegar a unha solución rápida e satisfactoria para os afectados. Nova Galicia Banco se ha dixo que están dispostos a devolver o 100%. Pois que o fagan, que o fagan. Si le parece, vamos a ir con la primera pregunta de los telespectadores, porque después de esto sí que hablamos de manera casi exclusiva sobre esa denuncia de la Fiscalía, sobre ambas denuncias, tanto la que va por vía penal como la que va por vía civil. Marcos, por favor, adelante.
Pues la primera pregunta de esta noche nos la envía Alfonso Bravo, un espectador que se muestra inmensamente satisfecho con la recuperación del Códice Calistino. Y es que Alfonso piensa que muchas veces no le damos a los documentos históricos la importancia que merecen, que mucha gente piensa que son menos importantes que obras de arte como las pinturas o las esculturas. Pero para Alfonso eso no es verdad, cree que deberíamos darle a este tipo de documentos la importancia que merecen. Por eso está tan interesado en saber qué medidas de seguridad adicionales se van a añadir en la catedral para proteger este documento de ahora en adelante, y si piensan que con este asunto del robo la sociedad habrá tomado conciencia de la importancia del Códice Calistino. Señor Román, ¿quiere contestar usted primero? Bueno, eu, antes de nada, pois, creo que nos debemos felicitar por varias cuestións. A primeira é que o Códice se recuperou en bo estado. Iso é quizás o máis importante do que temos encima da mesa. O Códice é unha obra de arte, non cabe a menor dúbida, e é un patrimonio non só dos galegos, é un patrimonio universal, non ten máis de 1000 anos, quizás teña sido, así se cataloga, como a primeira guía de viaxes da nosa historia, e ten pois un, digamos, un raigamen cultural e patrimonial indudable, non? Desconocido para muchísimos En gallegos, certa medida, a veces pois asociamos, é máis sencillo, pois a mellor ver pois unha obra de arte nun museo que a mellor ver o Códice, non? Que nos parece un libro, pero que tamén ten un valor pictórico fundamental, importante, non? Con todas as súas miniaturas. Pero en todo caso, si é unha peza fundamental da nosa cultura. Tamén felicitar aos corpos e medios de seguridade do Estado, creo que fixeron un moi bo traballo en este caso, e despois, en certa medida, pensar que para o futuro isto non pode volver a pasar, non? Habrá que adoptar as medidas pertinentes para que unha obra, para que unha pieza deste valor pois non este, digamos, non sexa tan fácil de algún xeito pois roubado, non? Tamén parece, polos datos que estamos vendo dos medios de comunicación, que é algo, casi se pode decir, casi como algo chusco, non? É dicir, ao final, pois é o electricista que está aí, que se aproveita, que non se aproveita, que ten a total confianza do personal, que despois vemos que na súa vivenda aparece pois máis de 1 millón de euros en metálico, que non se sabe aínda, ou mellor, digamos, estará sobre o secreto do sumario, supoño, pero non se sabe aínda se ese diñeiro de onde provén. É dicir, é unha situación absolutamente casi kafkiana, pero máis importante é que se recuperou un bo estado, e quizás agora, non sei se facendo unha pequena broma, non? Creo que se debía facer unha exposición ou unha película, algo así, sobre o Códice Calistino, que servira para, agora que está moito no medio de comunicación, que incluso servira como un referente turístico, como un motivo máis de atracción para Galicia, que sin dúbida pois a hostelería de Santiago e de toda a comunidade o agradecería, non? Pero en todo caso é unha noticia pois positiva, e creo que unha moi boa noticia para o conxunto de Galicia. Señora Emerich, é súa opinión tamén esa? Vamos a ver, eu estou de acordo co telespectador que dicía que non valoramos, e sobre todo que non o valora parece ser o propio cabido da catedral, porque apareceu o Códice Calistino, pero o Códice Calistino parece ser a punta do iceberg, non? Porque esta persoa, o electricista, tiña no seu poder 1.200.000 euros que parece que veñen de furtos continuados, porque tamén apareceron bandexas de prata e outros obxetos de valor histórico, de valor patrimonial, sustraídos tamén da catedral. Entón, isto ou se fai co coñecemento, polo menos dunha parte, non, do persoal e do cabido, ou é difícil de entender. E parece que, en fin, algún medio de comunicación fala de que esta persoa mesmo tiña unha estreita relación ou certa amizade co deán, que debía ser, a máxima autoridade dentro do cabido. Algo pasa. Entón, aquí, de dúas unha, se a Igrexa Católica e calquera persoa que teña un ben de valor cultural ten unha serie de vantaxes fiscais, por exemplo, exencións do IBI, etc., etc., ninguén dubida que a catedral é un lugar de culto e que está beneficiado con esa exención, e para que custodien precisamente ese patrimonio histórico que se lles encomenda, ese patrimonio histórico que teñen que protexer. Eu creo que se non son capaces de facelo, certas vantaxes fiscais, certas vantaxes económicas, haberá que revisalas. E aquí o que se demostra é que a Igrexa Católica, que o cabido da catedral foi manifestamente incapaz de tutelar un patrimonio histórico de tanto valor para Galiza como é, xa digo, non só o Códice Calistino, senón en xeral todo o patrimonio cultural moble, porque a catedral, claro, non a poden sacar dali, pero o resto, parece que o electricista podía, en fin, ese 1.200.000 euros non procedía
lóxicamente da venda do códice, que aínda estaba no seu poder. Parece que viña da venda doutras cousas, un auténtico saqueo. Tendremos que esperar para ver eso, porque la investigación evidentemente todavía está abierta. Esto es un caso absolutamente excepcional, tampoco hay precedentes de otros robos de esta naturaleza. Señora Gallego. Bueno, pois eu quixera empezar por darlle os parabéns aos Corpos e Forzas de Seguridade do Estado polo achádego. E logo o señor Román Rodríguez falaba de facer unha película. A mí pareceume todo este proceso unha película de Fellini, por todas as connotacións que ten. Pois dicía en bo sentido, sin ningún ánimo de polemizar. Pero, dende logo, o que sí é certo é que deberíamos de tirar unha lección disto. Había un patrimonio cultural de incalculable valor que estaba mal protegido porque eles tiñan a responsabilidade de protexelo, tanto dende o punto de vista de quenes o custodian, que é a Igrexa Católica, como dende o punto de vista de quenes teñen a responsabilidade política de protexer o noso patrimonio cultural, neste caso, pois, o Departamento competente da Xunta de Galicia. E eu creo que agora o que hai que facer, ademais de pechar a investigación e dar conta de todo o que se descubra nesta investigación, é inmediatamente poñerse mans á obra para facer un bo plan de custodia do patrimonio cultural que hai na Catedral de Santiago e noutros sitios onde non esteven protegido, e aí teñen que dar os pasos tanto a Igrexa Católica como a propia Xunta de Galicia. Eu creo que esa é a lección que podemos tirar disto, porque se despois do que pasou, despois de estar un ano o Códice Calistino escondido nun garaxe, pois non fai nada, nin a acción política da Xunta de Galicia, nin a Catedral de Santiago, pues mal ejemplo estaremos dando. Entiendo que eso ya está en marcha, según las palabras que escuché ayer, precisamente del consejero de Educación y Cultura, que se ofrecía para coordinar la seguridad futura del patrimonio de la Iglesia. Bueno, volvemos, si les parece, al tema casi monográfico de la noche, que es Nova Galicia Banco, con este otro aspecto, porque en realidad hay una de cal y otra de arena. La aceptación del Banco de España es la buena noticia, la mala y la que realmente puede enturbiar el futuro de Nova Galicia Banco es la denuncia presentada por la Fiscalía en el caso de las preferentes. Nuestro compañero Marcos González nos amplía la información. La comercialización indiscriminada de participaciones preferentes ha indignado a la sociedad. Nadie entiende que se vendiera a particulares un producto tan complejo, ni siquiera el propio ministro de Economía. Los preferentes, como ya he comentado en numerosas ocasiones, son productos complejos que no tenían que haberse colocado para ahorradores medios y pequeños ahorradores. Pero es que además ahora tampoco lo entiende la Fiscalía, que investiga una demanda colectiva en la que se acusa a Nova Galicia Banco de prácticas abusivas en la venta de preferentes. De hecho, el fiscal superior de Galicia, Carlos Varela, ya ha solicitado el depósito de una fianza cautelar que supera los 1.100 millones de euros, una cifra incluso mayor al saldo total de preferentes en circulación. Se complican las cosas para el Banco Gallego, que podría ver en las preferentes un lastre para su recapitalización, pero se complican aún más para sus gestores o exgestores, que según el fiscal general del Estado, Eduardo Torres Dulce, podrían llegar a tener que responder con penas de cárcel por los casos más graves. Además, la sensación de impunidad de los directivos de los bancos se va evaporando, con noticias como la imputación de exdirectivos de Bankia como Rodrigo Rato o Ángela Cebes, que poco a poco van sentando precedentes y abriendo jurisprudencia. Señora Aymerich, hablábamos, usted sacaba el tema de las preferentes. El fiscal, de hecho, ha solicitado que se deposite una garantía de 1.108 millones para cubrir la posibilidad de reembolso del dinero invertido por los usuarios, por los clientes. Esto prácticamente es el mismo importe que deberían poner sobre la mesa los inversores privados en el modelo mixto, ¿no? ¿De qué manera realmente no son ahora las preferentes, en el caso de las preferentes, lo que pueden poner en jaque mate a la entidad? Pois, mire, eu que non creo que isto seña unha mala noticia, eu creo que é unha boa noticia, porque aquí hai 43.000 persoas estafadas, 43.000 persoas defraudadas por unha entidade a través dun produto, volvo a repetir, xa o dixemos nalgún debate, verdade, que foi legalizado no ano 2003 a través dunha lei pactada polo Partido Popular e o Partido Socialista a partir dese ano cando se empezan a emitir de forma masiva, por tanto, interésame moito a viabilidade de Nova Galicia Banco. Pero o problema non é del como produto. Banco público. Non, o problema é do produto, claro que sí. O problema é do produto porque non se podía vender... O produto é un produto legal, non? Home, sí, pero, claro, pero hai moitas cousas ilegais que son absolutamente inxustas.
E claro, é un produto feito, vamos a ver, por que se crea este produto? Este produto, unha empresa, un banco, pode financiarse a través de 3 vías. Como resultado da súa propia actividade, por iso nos están asando literalmente a comisións, ampliando capital, por tanto, esta é a vía das preferentes, ou pola vía de pedir prestado a outras persoas. Os bancos suben comisións, teñen beneficios a través da súa actividade, piden prestados a outra banca no mercado interbancario e ampliaron capital a través das preferentes. É dicir, as preferentes é unha vía que se articulou legalmente é como un butrón, fixeron un burato nunha parede que daba aonde o depósito dos clientes. E entraron no depósito deses clientes coa connivencia do Banco de España e dos sucesivos gobernos estatais de forma absolutamente impune. E claro que sabía o Banco de España, claro que sabía a Comisión do Mercado de Valores, claro que sabían os sucesivos ministros de Economía que un produto complexo, como di agora o señor de Guindos, pero el sabía o antes, cando estivo con Rato no equipo económico do Partido Popular, que un produto complexo non se pode vender de forma masiva os clientes, os aforradores. Por eso insisto, el problema non é el produto, sino a quen se le vende, non? Bueno, pero que estamos no mesmo. Cando se legaliza ese produto, era evidente por que se legalizaba. Entón, chegados a este punto, pois mire, calquera solución a Nova Galicia Banco ten que pasar previamente pola solución do problema das preferentes. Entón, eu non diría que é unha mala noticia, é unha moi boa noticia. Para min é unha boa noticia. Ten que solucionarse isto, porque se non se soluciona, o que está sucedendo é que a retirada de depósitos que hai en Nova Galicia Banco, a quebra de confianza que hai nesta entidade, non se vai resolver até que non resolvan o problema das preferentes. Entón, eu creo que, xa digo, unha vez que a Fiscalía, a parte xa das cuestións penais e das responsabilidades políticas que haberá que dilucidar no Parlamento, na cuestión civil, unha vez formulada a demanda, Nova Galicia Banco non ten por que esperar a sentencia. Se realmente ten vontade, como ten dito o señor Castellanos, o señor Feijóo, o señor González Bueno, teñen os cartos xa preparados para resolver o problema, poden chegar a un acordo previo a sentencia e solucionar dunha vez, xa digo, unha fraude masiva que esta sí quedaría para unha película, ¿no? Pero para unha película de terror. El señor Castellano lo que dice es que eso no lo puede hacer, ¿no? Que siendo una entidad intervenida no puede proceder a una devolución, que tiene que estar autorizado por el Banco de España o por las instituciones, por el comisario de competencia, ¿no? Formulada a demanda pode facelo. Bueno, vamos a ver, os afectados polas preferentes en Galicia, que non son só preferentes, hai participacións preferentes e obligacións subordinadas, os dous produtos, non son inversores, son aforradores estafados, que son dous conceptos totalmente distintos, porque é certo que hai moitos produtos no mercado que a xente voluntariamente suscribe. Neste caso, se fixe unha comercialización fraudulenta dun produto que, aínda sendo legal, non se debera de haber comercializado a determinadas persoas. E, polo tanto, sendo aforradores estafados e considerándoos así, pois se poden atopar solucións. As solucións están agora mesmo nas mans da política e da negociación. Non son solucións xurídicas, son solucións políticas. Eu creo que a denuncia que fai a Fiscalía me parece perfecta e eu aplaudo, dende logo o Partido Socialista aplaude e nos parece que non é para nada unha mala noticia, que é unha boa noticia, que alguén pues defenda a estas personas que son aforradores estafados. No, la mala noticia no es la denuncia de la Fiscalía, es una mala noticia que el problema de las preferentes afecte de manera fundamental, puede afectar de manera fundamental la recapitalización y por tanto la viabilidad de la entidad, ¿no? Os xestores de Nova Galicia Banco e do Goberno da Xunta de Galicia teñen que ser conscientes neste momento de que un dos problemas de mala imaxe que ten neste momento Nova Galicia Banco é precisamente as preferentes, porque non o dan solucionado. Entonces, hai que buscar solucións políticas, hainas. Agora estamos nun bo momento para que o presidente da Xunta de Galicia presione ao Goberno de España para que na negociación dese terceiro paquete, dese FROP, se busque unha solución para as preferentes. Así como no primeiro FROP non había ningunha limitación para que a xente poidera recuperar o diñeiro das preferentes, e no segundo sí, pois neste terceiro tamén se pode negociar coa Unión Europea para que se poida liberar ese diñeiro, devolverlle o diñeiro das preferentes a eses aforradores estafados. Entón, eu creo que esta é unha magnífica oportunidade para facer esa aposta política por parte do presidente da Xunta. Nós, desde logo, apoiaremos ao presidente Feijóo nesa negociación
tanto en Madrid como en Bruselas. Desde o Partido Socialista xa temos tamén iniciado ese traballo con o noso grupo parlamentario en Madrid, con Alfredo Pérez Rubalcaba, que está negociando co goberno esa nova lei sobre o sistema financiero, que, como sabe vostede, foi ao Parlamento de España como un decreto e saiu dali co compromiso de tramitarlo como unha lei. Nos xa temos apostado e presentado a nosa proposta para solventar esta cuestión das preferentes a través desa modificación legislativa e tamén da negociación coa Unión Europea. E o que queremos decir hoxe aquí é que o señor Discúlpeme que le Feijóo... interrumpa, una aclaración. La propuesta del Partido Socialista querría decir que en el importe que Nova Galicia Banco va a solicitar al rescate de los fondos europeos iría a mayores el importe de la devolución de las preferentes. Hai dúas propostas. Unha na modificación legislativa que se vai dar a nivel estatal, donde facemos unha modificación de maneira que se poidan cansear esas preferentes ou esas obligacións subordinadas por depósitos a plazo non superior a 3 anos, e para devolver o 100% do valor nominal dos que suscribiron preferentes ou obligacións subordinadas. E hai unha segunda proposta, as dúas teñen que ir xuntas, que é que na negociación que está levando a cabo o Ministerio de Economía coa Unión Europea para ese terceiro paquete de axudas, si se dera o caso de que esa fora a solución pola que apostara Nova Galicia Banco, se contemple unha solución viable para os que suscribiron preferentes e obligacións subordinadas. Pero que quere decir unha solución viable? Que lles van cansear por algún tipo de produto sen devolverlles o 100% do capital? Non, sempre co 100% do valor nominal, sempre. E devolvéndolle inmediatamente. Eso é unha obriga que para nós é inexcusable. E devolvéndolle inmediatamente. Inexcusable, o 100% do valor nominal é inexcusable. Señor Rodríguez. Bueno, aquí é obvio que moitísima xente, destos 40.000, moitísima foi engañada literalmente por unha mala práctica profesional, iso é innegable. Tamén é innegable que moitos dos afectados son inversores, simple e llanamente, e que iban este produto, que era un produto que estaba no mercado, autorizado dun xeito legal, e que asumían un risco. Estás dicindo o mesmo que dixo Mauro Varela, Román, notase que sodes do mesmo partido. Sí, pois vou acabar a miña explicación e despois podes falar ti o que queiras. En todo caso, hai dos tipos de perfiles que tú sabes perfectamente, e o que é errado que non me dixeras, que non me falaras, por exemplo, que o señor Consello ten preferentes. Por exemplo, o señor Consello de Industria, que non é un afectado, e como é moito a xente efectivamente, que aquí además lo dijo que sabía perfectamente lo que compraba. Unha perspectiva profesional. Outros non. Outros foron literalmente engañados basándose no principio da confianza. É dicir, a mellor calquera dos que estamos aquí falando, son persoas da nosa entidade financiera, co que tratamos todo o día. La denuncia colectiva hace referencia a esos... Correcto, a esa diferenciación. Eu creo que hai que diferenciar, e tamén os recursos públicos... Aforradores estafados. Claro, hai que diferenciar o dinheiro público que se teña que meter, ou os planteamentos que teñan que facerse, terán que diferenciar entre o estafado que actuou de boa fe foi engañado, literalmente, e o que non. Porque tampouco ten moito sentido que unha persoa que comprou este produto como unha inversión ou para facer un negocio lícito, pois en certa medida teñamos que rescatalo públicamente. Perdone que le interrumpe, pero la propia Fiscalía diferencia, porque hai unha demanda civil, que es esta de la que estamos hablando, de unha demanda penal que hace referencia a haber vendido este producto a menores de edad, que me parece unha cosa... A personas que poñaron o dedo... Pero esa non é a diferencia que establece a Fiscalía. A Fiscalía vai por dúas vías, vamos a ver, a vía civil vai entendendo que nos folletos de emisión, digamos, nas cláusulas, hai cláusulas abusivas e, por tanto, vai pola vía civil de defensa dos dereitos dos consumidores, e hai casos, o cal non quere decir que non haxa un estafa en sentido lato, non en sentido penal, pero hai, digamos, cláusulas abusivas que, por tanto, nesa relación de desigualdade que hai entre entidade e consumidor, bueno, pois deben ser anuladas, e hai toda unha serie de legislación, etc. Pero os casos máis sangrantes, cando houve o movimento das contas para suscribir preferentes sen haber contrato ningún, que os hai, cando hai menores de edad, cando hai analfabetos, emisións de libretas incluso, por preferentes. Cando hai emisións de libretas que pon prazo fixo, etc. Nese caso, a Fiscalía
entende que aparte de haber un engano, hai un elemento maiores que ten relevancia penal. ¿Quién es ahí el responsable? Vamos a ver, en el caso, por ejemplo, de hacerle firmar a un analfabeto con la huella dactilar, o en el caso de ancianos que están con demencia senil, es decir, ¿quién es el responsable de aplicar ese criterio? Eso parece obvio, o que lle pongo papel diante. Efectivamente, el que le pone el papel diante. Eso é obvio, non? Sí, o que lle pongo papel diante, pero había unha serie de circulares e de directrices da Dirección de Entidade, verdade, destes señores que agora están con millóns de euros, non? Destes señores que vos manifestaste vos para defenderos. Eu non. Pois as vosas forzas políticas creo que sí, que se manifestaron para defenderos. O Bloque Nacionalista Galego desde o primeiro momento falaba dunha nova caixa, dunha nova lei e novas persoas ao frente. Foron outros fostes. E por eso vos manifestastes para defenderos. Manifestouse o Bloque Nacionalista Galego para defenderos? Alguén dixo, estes señores hai que deixalos traballar, que son magníficos. Nos non. E despois agora son prácticamente a última carta da baraña. Román, vamos a ver. Na cidade de Vigo, na cidade de Vigo, na cidade de Vigo o Bloque non se manifestou, ao revés. Co gobernares, que se manifestaron para defender, os que ahora criticades. A ver, uno a uno, por favor, señora O Bloque Nacionalista Galego na cidade de Vigo, todo o contrario, o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, o señor Santi Domínguez, foi o primeiro en Vigo, en situacións non precisamente fáciles, verdade? En pedir responsabilidades, en pedir que sí que tiña que haber unha nova entidade, que sí que tiña que haber unha fusión, porque era a vía para manter o novo banco, e facéndolle frente a toda a demagoxia que se desatou en Vigo. Logo, as cousas van saindo. Pero se imos a iso, foron outros, non o Bloque Nacionalista Galego, que impactaron unha lei, e fostes vos os dous, PP e PSOE, que impactou unha lei no Parlamento Galego para prorrogar durante 3 anos a presenza dos vellos directivos ao frente de entidade. Debatímolo, perdón, Román, déixame falar, debatémolo outro día, eu dixen, mire, isto é como se a policía chega ao lugar dun crimen, ve o criminal en plena fanidilla, perdón, vou non deixar unha hora para que poda aquelar todo isto, verdade? Poda borrar pegadas, poda barrer o sangue, etc. Home, se sabendo o que xa se sabía, vos prorrogastes durante 3 anos a Galloso, a Pego, a Fernández Moreda, a Mauro Varela, o frente da entidade, era evidente o que iba a pasar. Eles sabían que tiñan os tempos contados. Que fixeron? Reblindar os seus contratos. Que fixeron? Modificar os seus seguros de vida. Que fixeron? Preparar a súa saída ben forrados, ben cheos os petos de millóns de euros. E iso fostes PP e PSOE en febreiro do ano 2010. Carlos, unha cousa si é certo. Ao longo deste proceso, o Partido Popular mantuvo unha folla de ruta. Non embarres, Román, non embarres o terreno. Porque ti estado embarrando, Carlos. Ti estado embarrando literalmente. E mira, nós comenzamos este proceso cun pacto con Bosco. E creo que foi un proceso importante. E despois votastes fora. Despois cambiastes de postura, entonces o PSOE empezou tamén a cambiar. Pero, Román, é que estás equivocado, que sempre mantivo a mesma posición foi o BNG. Nunca houve un acordo quen sempre mantivo a súa posición foi o BNG. No Parlamento, somos os 3 diputados, pero, Román, nunca vimos unha votación... Espere que termine, por favor, si non podemos entender. Pero que, Román, quen sempre mantivo a mesma posición foi o BNG. A proposición de lei que se presenta no Parlamento e que logo vos apoiastes, que inicialmente o PSOE apoia e logo se vota fora, non sei se por Abel Caballero ou para defender, dicían, os directivos das caixas, a proposición de lei foi do BNG. Quen sempre se mantivo na posición de que aquí tiña que haber control público, de que estes señores, nin Méndez nin Galloso, podían actuar como se fora aquí o seu cortijo, foi o BNG. Quen logo cambia, primeiro se descabalga o PSOE, pero logo vos chegastes un acordo co PSOE, en contra desa lei que pactáramos e que xa estaba aprobada, para modificar a lei e meter unha disposición transitoria que lles permitía seguir 3 anos máis. É dicir, en vez de establecer unha renovación inmediata do Consello e das Asembleas, dixestes, non, ímolo manter 3 anos máis. E porque vos os mantivestes durante 3 anos máis, temos que aturar aínda que o señor Galloso marche porque dimite, que o señor Mauro Varela marche porque dimite, non porque lle demos unha patada en sentido figurado no cu, e os mandamos para casa, que era onde debían estar desde había tempo. Señora Gallego, por alusión eu creo que pode estar todo o mundo moi contento do que fixo cada un. O relato é o seguinte: tiñamos 2 caixas que tiñan máis do 40% de cuota de mercado en Galicia. Segue tendo. E agora, hoxe, temos un Nova Galicia Banco, xa non temos caixa, que o 93% ten o Banco de España a través do FROB.
Ese é o resultado de todo este periplo maravilloso no que pasamos por unha auditoría feita por KPMG, da que lle pagamos 1 millón de euros, que decía que a fusión iba a ser fantástica, e a partir de aí pasamos por distintos estadios. Nós sempre defendemos que o que Galicia necesitaba era un sistema financiero forte, un sistema financiero que dera crédito para aqueles que o necesitan, e un sistema financiero que tivera a súa base en Galicia. Por exemplo, o señor Aymerich defende un banco público galego. Eu digo, se agora vamos a ter unha inxección de 7.000 millóns de euros dun FROP 3, poñamos por caso, máis os 2.000 millóns que tivemos antes, máis os 1.000 que tivemos no primeiro FROP, hai que devolver el primer FROP, estamos falando de 10.000 millóns de euros. Pero hai que devolver el primer FROP. Galicia ten un orzamento anual de 9.000 millóns de euros. Eu digo, Galicia pode, porque supoño que non nos lo van a regalar, comprar eso para que ter un banco público. Eu digo, si vamos a ter axudas públicas para ter un sistema financeiro, teñamos un banco de capital público que, aínda que este controlado polo Banco de España, teña a súa sede social en Galicia, teñamos unha fundación para toda a labor social tamén con sede en Galicia, e fagamos o que todo o mundo está esperando que se faga, que é que o sistema financiero galego fluya o crédito para axudarlle ás pequenas e medianas empresas que o están pasando mal. E se queremos, pois volvemos ao pasado e falamos dos conselleiros de Caixa Nova e dos de Caixa Galicia, onde tamén había representación do Bloque Nacionalista Galego. Sigue habendo, por certo. Justamente o representante do Bloque Nacionalista Galego foi, xunto cos dos sindicatos, os únicos que votaron en contra das indemnizacións. Que curioso. Sí, seguramente. Pois sí, seguramente. Iso tamén está na demanda, na querela na Audiencia Nacional. Eu creo que é un espectáculo pouco gratificante. A mí me parece que a cidadanía está esperando de nós unha atitude responsable. Eu o que quero é, dende logo, desde o Partido Socialista, exixirlle ao Goberno galego que actúe políticamente nesta situación, que non se deixe arrastrar polas circunstancias, que sexa proactivo, que demande do Banco de España, deste FROP 3, do Ministro de Economía e desta negociación coa Unión Europea, que se busquen solucións para os afectados polas participacións preferentes e polas obrigas subordinadas, e se é así, nos van a ter do seu lado. Eu quixera dicir que non houbo ningún goberno autonómico que fixera máis e fixese un maior esforzo por tema das preferentes como o goberno galego tendo cero competencias. Vou enumerar, miren, o goberno galego que tiña cero competencias, algo que estamos de acordo en este tema, porque o órgano regulador é o Banco de España, o órgano regulador é o Banco de España, o que fixo o goberno galego foi dirixirse á Comisión Nacional de Valores, dirixirse ao Banco de España, dirixirse a Bruxelas. É dicir, agora mesmo o señor Castellanos di que teñen liquidez para devolver as preferentes, pero que hai un veto de Bruxelas do señor Almuina, que é o comisario de competencia. A mí, se fora outro, sería igual, pero, bueno, o comisario Almunia está vetando... Efectivamente, pero se ti acabas de dicir que é unha cuestión política non xurídica, pois, o dixeche. Claro, é que a legislación se pode modificar con vontade política. Perfecto, pero o señor Almuina, que é, digamos, o responsable, que era o Partido Socialista, é o que, a competencia mellor, era outro, tiña que decir o mismo, pero, bueno, o señor Almuina está dicindo que non se pode devolver ese diñeiro aos afectados por as preferentes. O señor conselleiro estuvo en Bruxelas negociando, e outra cosa que a veces se pasa por, que incluso foi como vilipendiada, é dicir, a Xunta de Galicia puxo unhas oficinas específicas de consumidor para fomentar a arbitraxe. Non é certo, son as que había nos concellos. Non, puxo algúnas específicas, e puxo solución de arbitraxe, e puxo máis expedientes. De feito, o señor Carlos Valera, 2.700 e pico expedientes que está xestionando, 1.200 foron enviados dende as oficinas do consumidor da Xunta de Galicia, que están nos concellos, e algunhas propias que se puxaron pola túa zona, por o sul da provincia de Pontevedra. Pero, Román, o arbitraxe é unha solución que non é unha solución. Bueno, é unha solución que en España ten visto legal. O que están meando é en Bruxelas, pero entonces non podes contradicirvos, porque primeiro está dicindo que é unha solución política e que hai que intentar pactar, é dicir, o señor Aymerich. Había que ter un acordo entre as partes. Por suposto, pero ninguén aquí está. Os afectados non queren un acordo entre partes. E que queredes chegar a unha solución política a máis rápida é o arbitraxe. Eu creo que a Xunta de Galicia aí fixo un traballo moi importante no cual se está fundamentando o traballo do fiscal. Eu creo que aí a Xunta, partindo das
competencias nulas que tiña, porque quen tiña que controlar eso era o Banco de España, que é o órgano supervisor. O que está facendo é as accións que ten na súa mão do carácter político e as presións políticas que está a facer. E terase que mover pieza no ámbito comunitario para intentar que unha entidade que ten voluntad para poder resarcir a esta xente estafada, co faga. Pero se ten, entre comillas, un veto, como queramos chamar, pero ten unha negativa clara da Unión Europea, pois non o pode. Escoito unha cousa, vamos a ver, eu creo que non hai ningún plantexamento. A presentación da demanda... Eu non teño procurada para o señor Castellano cando di que ten liquidez para pagar as preferentes e que non lle deixa a Unión Europea. O señor Almuña o dixo no medio de comunicación que non se podía facer. Señora Aymerich. Eu o que digo que a presentación da demanda por parte da Fiscalía cambia o escenario. Cambia o escenario en varios sentidos. Pero poden remitir os expedientes dende as oficinas de consumo vía arbitraxe, tío, sabes, claro. Perdón. Cambia o escenario en varios sentidos. Primeiro, inhabilita a vía de arbitraxe porque unha vez que está presentada a demanda, a arbitraxe ten un perigo engadidos que se apuntaban. Esta é unha demanda colectiva, non é só de 1.700, senón que as persoas que logo se queiran adherir, mesmo en vía de execución de sentencia que se encontran nesa situación, poden verse beneficiados polos efectos desa sentencia. Salvo, hai unha dúbida, non? Aqueles que foran pola vía de arbitraxe. Por que? Porque o ir pola vía de arbitraxe renuncian ao exercicio das accións en vía civil, por tanto, hai dúbidas, ainda que fora unha acción exercida pola Fiscalía, se poden beneficiar... En España a arbitraxe ten valor legal, absolutamente. Pero é unha cousa... Román, pero é unha cousa diferente. Eu digo que se podan beneficiar da sentencia, que recae eventualmente neste caso. Pero, ademais, a demanda cambia o escenario noutro sentido. Unha vez que hai unha demanda presentada, non estamos falando só dun acordo voluntario entre partes ou dunha devolución voluntaria do diñeiro das preferentes. Estamos falando dun acordo que poña fin anticipadamente a un proceso civil xa iniciado, xa entablado. Entón, iso é unha cousa diferente. Se o señor Castellanos en Nova Galicia Banco di que teño os cartos aquí preparados, teño os cartos separados e quere chegar a un acordo, a presentación da demanda dalle perfectamente unha saída. É unha saída con todos os parabéns legais e con todos os parabéns xurídicos. Ten que ter o permiso da Unión Europea, porque o ter diñeiro do FRON ten que ter permiso do señor Almunia. Non, ten que ter permiso do Consello, onde hai un 93% detentado, representado polos representantes do FRO. Punto. Esa é a cuestión. Bueno, pois é unha cuestión de vontade política. Se queren, precisamente tamén a presentación desta demanda habilita esa vía. Eu xa o que decía Carme do pasado e tal, eu aí non vou entrar, nós non fomos de ganchete en ninguna manifestación con Galloso, como foi o alcalde de Vigo, non dixemos no Parlamento que aquí é o principal... O alcalde de Vigo, Carlos, saiu a defender Nova Galicia Banco, non a Galloso. Non sei o que saiu a defender. Ou Caixa Nova, mellor dito. Mellor dito Caixa Nova. Carmen, vos dixeste que había que deixar traballar os gestores. Se escoitou no Parlamento. Nós non dixemos no Parlamento que aquí... Un momento, por favor, los dos al mismo tiempo non. Por 2 meses cambiou de opinión. Señor Rodríguez, deje terminar al señor Aymerich e le cedo la palabra. Que non contasen cos parabéns dos xestores, e nós, mire, como nese sentido, sempre dixemos, e por iso presentamos a lei, para que as entidades, as caixas estivesen baixo control público para que non estivesen xestionadas por esta xente, como se foran a súa facenda privada, seguimos defendendo o mesmo. Non pedimos que se lle regale a Galiza ese diñeiro, pedimos que se lle transfira, como se lle transfiren moitas outras competencias, como se lle transfira a xestión de moitas empresas públicas. Se unha entidade vital para Galiza ten que estar xestionada e controlada polos poderes públicos galegos, non polo Banco de España. Señor Rodríguez. Bueno, eu creo que agora tamén centrar todo o debate digamos, nos directivos de máis alto rango da Caixa é un pouco como poñer a piñata e darlle cun pau todos aí, non? Eu oímos no Parlamento a mesma persona que dicía hoxe que había que deixar traballar aos xestores das caixas, que eran os magníficos xestores, etc., ao cabo de pouco tempo, lle está, digamos, dándolle a piñata cunha moita furia. Eu creo que aquí debemos ser un pouco máis responsables. E aquí o que nos importa a todos é que esta entidade salga para adiante. Que devolvan os cartos. Sí, que devolvan os cartos, por suposto, pero para iso ten que salir para adiante, porque se non sale para adiante non devolve nin esos cartos, nin vai dar créditos ás familias, nin vai dar créditos ás empresas, nin vai facer obra social, nin vai facer absolutamente nada. Eu creo que aí, ao margen, digamos,
da loita que podamos ter, as forzas políticas, etc., ten que haber un interés que teña que primar por encima desta situación. E habrá que estes señores, se demostra que fixeron prácticas que son ilegales ou ilícitas, habrá que meterlos na cárcel, e terá alguén que meterlos na cárcel, por suposto. Ora, dicir que este señor fixo isto ou aquelo por culpa do PP, del PSOE ou do Bloque, ten, sinceramente, pouco percorrido. Eu creo que os cidadáns non están a eso, porque, mire, cando vostedes gobernaron, pois iban de ganchete cos señores das caixas, en moitos actos, o Partido Popular tamén o fixo, é dicir, estamos nesa situación. O que sí é certo, é que como país, o que nos xugamos é ter unha entidade financeira que poida ser máis favorable aos nosos intereses, e cando digo aos nosos intereses, digo ás familias, aos empresarios, aos emprendedores, aos comerciantes, ou non. E aí, bueno, pois eu creo que todo o que sexa tirar para adiante, pensar en positivo, eu creo que é beneficioso para a Caixa, non? Porque se falaba incluso da comisión, que se falou moito tamén estes días, non? O Partido Popular nunca dixo que non quería que se investigase os traballos, a ver, nunca dixo que... Votando sempre que non. Era unha cuestión de tempos. É unha cuestión de tempos. É dicir, nós dicíamos, hai que se investigue absolutamente todo. Pero vai se constituir no mes de xullo como comprometeu Feijóo, sí ou non? Eu eso non teño nin a menor dúbida que se vai a facer, é unha promesa do señor Feijóo, no calendario que temos no Parlamento non hai nada previsto, e creo que ten máis información que calquera dos que estamos aquí en ese ámbito. Pero o que quería dicir, nunca se negou, é cuestión de tempos. É positivo que, digamos, nun escenario onde a directiva... Home, o dixo o presidente no pleno do Parlamento. De Feijóo, pero bueno, veremos. Pero no pleno seguinte votou que non. Pero estamos falando de tempos. Nos entendemos, e o dixemos sempre, Carmen, que o primeiro que había que facer era intentar coller unha vía que nos leve a bo porto, para entenderlo. E despois que se investigue todo, e non generar pois un totum revolutum que en vez de facer, digamos, efectos positivos, teñen os efectos negativos, que se xa moito peor, digamos, os efectos negativos que os efectos positivos. Pero que contraste co Reino Unido onde se descubre a fraude de Barclays, que xunto co Banco de Inglaterra estaban manipulando o Libor, o equivalente ao Euribor, non? E o día seguinte xa había dimisións e xa estaban comparecendo no Parlamento, e investigando o Parlamento. Aquí estáse dicindo, tanto no Parlamento Español... Eso non é negativo. Sí, pero tanto no Parlamento Español como no Parlamento Galego... Se deberían haber dimitido antes, estamos todos de acuerdo. Ojalá hubieran dimitido. Sí, pero polo Parlamento non pasa. Coa atitude de Feijóo van a acabar comparecendo antes os directivos de Nova Galicia Banco no Congreso dos Deputados que no Parlamento de Galicia. O cual é lógico, porque os fondos do FROP son estatales. Eso é absolutamente lógico. Por favor, uno a uno. Este buenismo non é buenismo, non é para nada buenismo. De que todos nos poñamos de acordo. Buenismo era o que facía Zapatero. Quixera ver reflectido en ver ao presidente Feijóo un pouquiño proactivo nesta cousa de Nova Galicia Banco. Se ti crees que non estuvo proactivo o presidente Feijóo en isto... Porque, se me permites, porque claro, deberá de exixir cando menos para Nova Galicia Banco o mesmo trato que para Bankia. Eu ainda non lle escoitei... Está exixido e pedido en todo o medio de comunicación. Perdona, Román, eu ainda non lle escoitei decir nada ao respecto. Por certo, para a vosa tranquilidade... Eu teño por persona informada e sabes que no medio de comunicación en todas partes o dixo. Bueno, pero vamos a deixar a parte de publicidade e propaganda, vamos a ir aos feitos, claro, porque o de publicidade e propaganda xa sei que... Resuma, por favor, señora Gallego, que nos queda moi poquito tiempo. Non, resumo moi fácil. Eu quero ver ao presidente do meu país exixindo diante do gobernador do Banco de España e diante do goberno de España e diante da Comisión Europea o mesmo trato para Nova Galicia Banco, porque en Galicia Nova Galicia Banco é unha entidade sistémica que para Bankia. Quero ver iso. Con todo o respeto debe ser a única persona que non o veu. E quero ver... Perdón? El rescate es eso, ¿no? E quero ver, non sei, vamos a ver as condicións. O rescate é outra cousa, o rescate que pagamos todos o diñeiro que vai para tapar os buratos da banca privada. Eu, se me permite, en el rescate europeo están esas entidades, pedindo o mesmo trato para Nova Galicia Banco que para Bankia. Pero non o pideu, Carmen. Quero ver, non, dende logo non o ven. E quero ver ao presidente negociando para solventar o tema das preferentes. E non teñades ningunha preocupación polo Partido Socialista. O Partido Socialista sempre tuvo unha idea moi clara acerca do noso sistema financiero galego. Sempre quixemos un sistema financiero galego e eficaz.
e que lle dera crédito ás familias. E por iso pelexamos sempre, e evidentemente fomos mudando de posición no momento en que tamén mudaban as circunstancias, porque ben sabemos todos que non estamos hoxe igual que hai 3 anos, no que ten que ver co estado financiero, nin no que ten que ver con a débeda. E, dende logo, estamos moi orgullosos de que un alcalde do noso partido haya saído a defender a unha entidade que era Caixa Nova, que naquel momento tiña un ataque moi forte sobre ela, e que hoxe... O ataque era os directivos. Despois se demostrou, eu non teño ninguna confraternización cos directivos, o que podo decir é que agora se demostrou que aquela operación montada polo presidente Feijóo non deu o resultado que bueno, les propongo, por favor, que cerremos este capítulo. Señor Rodríguez, le propongo que cerremos este capítulo porque si no nos podemos pasar aquí la noche reconstituyendo qué hizo y qué dijo en el pasado, ¿no? Las cosas han cambiado muchísimo y quizás ahora lo que nos toque es ver lo que queda por el futuro. Vamos con la siguiente pregunta de nuestros telespectadores. Marcos, por favor. Vamos pues con la segunda pregunta de la noche, pero antes, como siempre, permítame recordarle a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Dicho lo cual, vamos con el correo de Ana Reboredo, una espectadora que no sabe muy bien qué pensar de los nuevos recortes anunciados por el gobierno. Al parecer se va a suprimir un gran número de funcionarios, algo que por una parte le parece bien, porque vamos a ahorrar, pero por otra parte teme que se descuiden los servicios públicos. ¿Ustedes qué piensan? Bueno, señora Aymerich, brevemente, por favor. Sí, muy brevemente. Aunque realmente la espectadora dice anunciados por el gobierno, todavía no los ha anunciado, ¿no? No, pero bueno, se está falando de casi 30.000 millóns de euros de recortes, a sumar os que xa levamos. Pero a min hai unha lo tomamos con pinza, eso le propongo, porque... No, eu creo que sí, tomámelo con pinzas, pero a experiencia nos indica que será máis, porque sempre que se anuncia algo, pois ven aumentado e correxido, non? Pero hai algo que é curioso, porque hai clases sociais, non? Dicir, os recortes irán para quen perciba un seguro de desemprego, para os empregados públicos, para os traballadores en xeral, que van ver como se lle recortan directamente os salarios ou como se incrementa o IVA, os impostos sobre a gasolina, impostos especiais, se elimina a deducción por vivenda, etc. Pero, iso sí, os grandes defraudadores, vemos que eses teñen todas as facilidades, poden regularizar a súa situación fiscal os miles de millóns de euros que defraudaron as grandes fortunas e as grandes empresas pagando menos do 10%, incluso se fala de pagar o 1% con esta nova interpretación que dá o Ministerio de Facenda, en contra, por certo, do que din os inspectores e do que din os técnicos tributarios. Isto é un auténtico escándalo. O sea, non se pon un imposto sobre as grandes fortunas e se permite que a xente que ten diñeiro en negro, diñeiro irregular, sen preguntarlle se ven da prostitución, armas, narcotráfico, de onde ven, de que tipo de fraude ven, poden regularizalo perfectamente pagando só desde o ano 2007 para co, e ademais di o Ministerio de Facenda na circular que non se investiguen esas declaracións. Eu pregúntome que traballador neste país, que autónomo neste país, paga o 1%, ou poñamos, o 10% polos rendimentos que ten. Ningún. Iso sí, as grandes empresas e as grandes fortunas, ao mesmo tempo que se recortan 30.000 millóns en servizos públicos, en salarios, en sanidade, en educación, van ter todas as facilidades. O Ministerio de Facenda, o señor Montoro, ponlle a moqueta vermella para que, ainda por riba, lle temos que dar as gracias por defraudar. Eu entendo que o señor Oubiña estes días se bota as mans a cabeza e di, por que a min? Por que a min só, se aquí todo o mundo, en fin, pode defraudar gratis? Señora Gallego, adelante. Bueno, eu creo que o goberno do señor Feijóo, un alumno aventajado do señor Rajoy, ten unha dirección totalmente equivocada para afrontar esta crise, non? E tanto un como o outro. Me parece que estes novos recortes anunciados non son máis que a confirmación do que xa se ven facendo, non? Isto é un recorte ideolóxico, non son recortes porque hai a necesidade de facelos nestes ámbitos, é dicir, temos un problema, evidentemente, estamos en recesión económica, hai que axustar o gasto e hai que ser eficientes no gasto público, pero se o único que facemos é recortar, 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 e todo o que recortamos o recortamos naqueles dereitos esenciales das persoas, é dicir, nunha educación pública universal, nunha sanidade pública universal e gratuita, nas prestacións de todo tipo social, o que vamos a
a facer é conseguir máis recesión e máis paro. É unha estrategia equivocada que ten un componente ideolóxico, porque evidentemente o Partido Popular está intentando sacar negocio, pois tirar negocio para as empresas privadas de sectores como a educación e a sanidade, que é certo que moven miles de millóns de euros todos os anos, pero é unha estrategia que non nos leva a sair desta situación económica. Sería bo que o goberno se dera conta, porque en toda Europa xa é un clamor, que con estas políticas de austeridade, sin políticas de crecemento, pois non se pode chegar a ningún bo porto, non? E faría falta que o goberno se dera conta disto e que en vez de dar amnistías fiscales, pois empezara por subirlle os impostos ás grandes fortunas ou subirlle os impostos á banca. Señor Rodríguez, brevemente, por favor, que agotamos nuestro tiempo. Os galegos son moi débiles, non? Falar de componente ideolóxico nesta situación, pois supoño que pola regra de tres, tamén cando o goberno do Partido Socialista do señor Zapatero facía recortes cos fixo e drásticos, tamén habería componente ideolóxico, ou cando en Andalucía, ahora mismo, os está facendo un goberno do Partido Socialista, pois tamén será... lle recortou, sin ir máis lexos, en sanidade e en educación, ao personal interino, que é unha porcentaxe importantísima, sobre todo en educación, lle recortou o 15% de salario e de traballo. Cando aquí non se tocou, digamos, nos interinos se tocou nin o salario, nin as horas laborales. Estamos falando, que non é broma, usted se ríe, pero estamos falando de 40.000 horas lectivas menos por sacarlle a cara interino un 15%. Entón, bueno, se iso non é ideolóxico, se non é ideolóxico, seu tamén é. É dicir, non caigamos en ese discurso tan sencillo, que non vai a ningún sitio. En todo caso, falando do señor Feijóo, que se plantexou aquí, mire, o señor Feijóo, estamos nos medios de comunicación, creo que se fixo en Galicia un traballo importante a nivel de garantizar a solvencia da comunidade autónoma, e iso nos permite estar moito mellor que outras administracións. Enganando facendo trucos contables. Estamos falando de que houve xa suprimido moitísimos entes paralelos, moitísimos chiringuitos que sería, houve un recorte de personal aí. Houve tamén, que é importante, porque a veces falamos dos funcionarios, e os funcionarios para nada son responsables da crisis, para nada. Non teñen ninguna cota de responsabilidade, como calquer ciudadano pode ser. Sí, pero van a pagar. No, pero creo que aquí, en a situación actual, quizás a administración teñamos que ir avanzando hacia certa medida, pois intentar facer o mesmo traballo con menos persoal. E non só na administración, senón tamén no mundo político. É dicir, sin ir máis longe, cando o señor Feijóo colle este goberno, había 13 consellerías, e houve un recorte de varias consellerías, hoxe somos 8. É dicir, hoxe hai 8 consellerías cando había 13, ou por falar dos delegados, dos antigos delegados provinciales, que tamén houve un recorte moi significativo tamén de cargos políticos en este país. Resuma, señor Rodríguez, porque non tenemos máis tempo, por favor. Ao final estamos falando que unha administración é como unha familia, ou é como unha empresa, hai ingresos e hai gastos. Sí, para algúns sí. Se hai menos ingresos, señor Laimerillo, non intente irse por outro lado, non se vaya por outro lado. É dicir, hai uns ingresos e hai uns gastos. Se os ingresos por vía ordinaria caen, eu creo que hai dúas solucións que son obvias. Intentar reducir os gastos sen alterar. Tamén se poden incrementar os ingresos. Ou se poden incrementar os ingresos, efectivamente, é o que iba a decir agora. E para incrementar os ingresos se poñen máis impostos progresivos, como pon este goberno, o IRPF, vostedes puxeron un IVA que non é para nada progresivo, vostedes puxeron un IVA, e nós puxemos o IRPF, que é progresivo. Bueno, iso di vostedes, pero mira, hasta ahora quen subeu o IVA foron vostedes, quen conxelaron as pensións foron vostedes, quen lle rebaixou os soldos funcionarios foron vostedes, co cual, evidente, un pouco máis de memoria histórica. Quen lle fixeron pagar os medicamentos aos maiores de memoria histórica a deberían ter vostedes. Señor Rodríguez, entonces, a partir de aí podemos falar de moitísimas cousas. Ahora, o que sí é certo é que sexan estas medidas ou sexan outras, eu creo que aí estaremos de acordo que hai que facer algo para modificar a situación na cual estamos, eu creo que iso é evidente. E poden ser estas ou poden ser outras diferentes. Pois veremos mañana. Pero que é certo que se non facemos reformas, o coste de non faceles sería moito peor. Mañana es viernes, mañana hai Consejo de Ministros e suponemos que habrá nuevas medidas. Señor Rodríguez, muchas gracias. Señora Gallego, muchas gracias. Señora Aymerich, boa noite, gracias. A todos ustedes, muchísimas gracias por su atención. Yo les espero el próximo martes. Estará con nosotros una personalidad de la actualidad, el fiscal superior de Galicia, Carlos Varela. Hasta entonces, muchísimas gracias por su atención y hasta pronto, hasta el martes. Adiós.